Pois moi boa tarde, benvidas e benvidos a este acto de presentación deste libro na colección Pantallas que titulamos A Foresta e as Árbores, que de unha maneira é un libro que está moi unido a outro, Marcas na Paisaxe, que publicábamos o ano pasado. Antes de presentar as persoas que se me acompañan aquí, que son dous dos autores deste libro colectivo, como sempre, pois quero darlle as grazas a Cartabón, que nos acolle máis unha vez aquí con toda a súa generosidade e este aire acondicionado que agradecemos moitísimo, dado a calor que hai subindo esta viguesa costa cara aquí. Ademais, hoxe remata a programación cultural desta casa, que fai moitísimo máis do que fan outras institucións que estarían chamadas a turrar da cultura e a organizar cousas para a cidadanía de Vigo. En Cartabón, ademais de mercar libros bonitos como os que nos rodean e como este que presentamos, e desatopar tamén un espazo de cultura todas as semanas, e iso creo que é moi de agradecer. Grazas a todas e a todos os que estades aquí compartindo con nós esta presentación. Acompáñanme dous dos autores, Xosé Nogueira e Marta Pérez Pereiro. Eles despois pois vos comentarán que o que hai neste libro. Eu, como editor deste volumen, o único que quero é un pouco reflexionar moi brevemente sobre a necesidade deste tipo de volumes, non? No mundo editorial hai sempre unha especie de tendencia fatalista que xustifica que non se aposte por determinadas cousas, non? E que a poesía non se vende, non editamos poesía. Pois, a ver, vamos a facer ao revés, vamos a editar poesía para demostrar que se pode vender. Ou que non hai libros de ensayo, bueno, ou de ensayo feminista. Sabes que estou moi orgulloso da colección Feminismos que empezamos hai un ano. Bueno, pois resulta que facemos esa colección e véndese. Pois o mesmo acontece aquí. Non hai publicacións, ou non había publicacións, ou non había un colector onde meter e darlle aire, facer que cheguen ao público os ensaios sobre o cine, así en xeral, e moito menos sobre cine galego, vale? Entón a colección Pantallas o que pretende é demostrar, non só, máis que demostrar, recordar non só que existe cine galego, hai un cine galego e non un cine pequeno precisamente, senón moi vizoso e moi potente, e que polo tanto tamén é necesario que exista un ensaio máis ou menos regulado sobre o cine galego. As cousas existen cando se falan delas, se non se falan delas as cousas non existen. Entón, se xa a situación do audiovisual galego é a que é, se anda por riba, pois non damos espazos onde se poida reflexionar sobre ela, pois será aínda máis invisible. Por lo tanto, dende Galaxia estamos moi contentos de que exista esta colección. E por a miña banda, máis nada, agora sí que é o momento dos autores, e paso a palabra a Xosé, que vai un pouco a conducir este acto hoxe. Bueno, xa non vou reiterar o agradecemento pola vosa presenza aquí, tal día veraniego. Presentamos hoxe o segundo volume dun proxecto impulsado, bueno, en principio polo grupo de estudios audiovisuais da Facultade de Comunicación, o que eu me unín a petición da coordinadora. Eu veño do outro proxecto, pero traballamos juntos, e é un proxecto en 3 volumes sobre, bueno, podríamos decir todo o cine galego realizado nas 2 últimas décadas, maiormente na última década, sobre todo a partir deste volume. Había unhas historias do cine galego xa publicadas, manuais xa establecidos, o que coordinara José Luis Castro de Paz, eu mesmo son autor dun manual, pero digamos que chegáramos ata os anos 2000, máis ou menos. Era, é dicir, a historia do cine en Galicia que estaba por facer, que naquele momento se fixo, se publicou en varios volumes. Agora o que había, claro, desde aquela eran circunstancias moi diferentes, porque o cinema galego da última década non ten nada que ver co cinema galego tradicional, a meirande parte del, o que nos interesa, porque vaya por diante que estamos a falar non tanto de cine galego como de cinema rodado en galego, en lingua galega, que son 2 cousas que, inda que parezan a mesma, non son exactamente. Entón, había moitos estudos parciais, había moitas achegas, por suposto a produción científica desde as propias universidades e ensayísticas sobre o noso cine era constante, pero bueno, surde un proxecto un pouco de
crear novos volumes que actualizasen e que sobre todo cambiasen o enfoque, non tanto historiográfico como enfocado a outro tipo de análise sobre o cinema galego das últimas décadas. Un cinema que, malia que apuntaba Francisco, que ten razón, tamén é verdade que un dos cinemas máis importantes deso que se chama outro cine español. É dicir, acabamos de, por vez primeira, por exemplo, na historia do Festival de Cannes, que é o festival máis importante do mundo, acabase de estrear unha película en galego. E de gañar un premio. De maneira que eso sería impensable aí, pues, non sei, un par de décadas, ou menos incluso. De maneira que, bueno, hai un cine aí moi vizoso, moi cosmopolita en boa medida, no sentido de que enlaza con moitas tendencias internacionais ou do cine transnacional, que se chama, pero claro, tamén un cine que ten as súas peculiaridades no que atinga a produción, a distribución e a súa vehiculación. Eu logo podo deixarlle a Marta incluso que reflexione para non copar o acto sobre estas cuestións. O primeiro volume, bueno, e co apoio, por suposto, de Galaxy e da colección Esta Pantallas, bueno, marcaba un pouco os fitos, a tradición, facía un balance da propia historia do cine galego reenfocada, un pouco actualizada, que era, así se chamou Marcas na Paisaxe, ese primeiro volumen, e este segundo volume xa repara un pouco nesta produción variada, multisenérica, moi rica da última década e media. E neste sentido, bueno, a súa coordinadora, Margarita Leda, o coordinador do volumen, bueno, propúsonos unha serie de temas, motivos, máis ben motivos que temas, de achegamento, de que cousas se filman, ou estamos a filmar. E entón, bueno, agroman unha serie de motivos, o do, o velado, o traballo, a ollada, as pulsións, a fantasma, a tribo, o fora de campo. É dicir, unha serie de motivos que determinamos, que localizamos, e logo cada un dos autores abordamos monográficamente. Entón, eu traio aquí unha pequena chuleta para contarvos rapidamente, máis que o meu o de Marta, que xa comentamos especificamente, un pouco conxunto. O primeiro dos motivos é filmar o do, está escrito por María Soliña, Barreiro González, e, bueno, o que abordan no seu capítulo ese do colectivo pola perda, sobre todo, dun hábitat, dunha identidade ligada a espazos e formas de vivir que esmorecen, maiormente o rural, e certas balances do rural. Ela no seu texto di que, bueno, hai unha serie de películas que están a revelar as que Williams chamou estruturas do sentimento, unha reacción fronte ao cambio, e que nestes anos 10, na segunda década do século, agroman toda unha serie de traballos, quizáis porque están a desaparecer as últimas xeracións que terman do rural. E entón, bueno, ela repara na análise, máis especificamente, de catro películas que abordan catro espazos, Os días afogados, sobre unha aldea asolagada, Esquece Monelos, un filme de Ángeles Huerta do 2016. Son dos filmes de 2015, 2016, 2018, fixaros, destes últimos anos. Esquece Monelos, bueno, vai sobre un ecosistema social sepultado baixo a cidade. 30 lumes, un moi recente, sobre unha aldea do Courel, o seu proceso de desaparición tamén. E Arrayanos, que fala máis da fronteira invisible e dun lugar da raya que se está contando. Eu encargueime do capítulo Filmar o velado, vou pola orde un pouco dos contidos. Bueno, o proxecto era reparar en todos aqueles filmes que abordan, a partir dun momento dado, os feitos que foran desalosados pola historia oficial do franquismo. E hai unha serie de filmes a partir da época da transición que comezan a revisar, a reconstruir, a desvelar todo aquilo que ficara desalosado, estirpado, amputado, oculto da nosa historia. Isto se fai en moitos ámbitos e no cine tamén se fai.
Entón, eu estruturei o texto en tres grandes partes. Unha se titula A fin da oscuridade, que fala un pouco dese remate do franquismo e das primeiras tentativas de abordar pois temas como os maquis, como a guerra civil, como a represión, que culminarían pois a finais dos 90, de acabalo entre os 90 e o 2000 con películas de gran orzamento para o que era nos como A lingua das bolboretas ou O lápis do carpinteiro, non? As adaptacións das obras de Rivas, non? O segundo punto o chamei no punto de xiro porque evidentemente a partir do ano 2006, que se lembran vostedes foi o chamado ano, bueno, ainda estamos nesas movidas, non? O ano da memoria. Sí. E coincidindo co 70 aniversario do golpe fascista, bueno, a partir de aí se desenvolven, claro, todas iniciativas en todos os eidos culturales e o cine non foi allea a esa iniciativa. Entón, tanto a nivel ficcional como documental, fanse moitos traballos, algúns mesmo a medio camiño entre o cinematográfico e investigación, en filmes, por ser que sei, como Memorial de Camposancos, por exemplo, todos esos filmes que abordan os antigos campos de concentración en Galicia, eso que se aparecer ao lápis do carpinteiro, porque ese tópico que hai de que en Galiza non houbo guerra, o que non houbo foi fronte de guerra, pero non é o mesmo. Hubo campos de concentración, hubo paseos, hubo fusilamentos e hubo unha represión brutal, non? Entón, bueno, o cine empeza a entrar nesas cuestións. Estas dúas grandes partes do meu texto, bueno, realmente actualizan un texto previo ao meu, publicado hai 10 anos na Universidade de Coruña, que abordaba precisamente o cine da guerra civil, sobre a guerra civil dos cineastas galegos. E logo hai un terceiro apartado que o máis máis específico, que é a análise de 4 descobertas que eu chamo, é dicir, 4 filmes que veñen desvelar moitas cuestións da última década. Un é Lister, Liste pronunciado Lister, da propia Margarita Ledo, que nos fai un pouco de filme ponte entre unha década actual, a década anterior a esta, e logo, bueno, pois 4 filmes que son A viaxe de Leslie, 3 filmes máis, A batalla descoñecida e Longa noite. Son 3 filmes documentais, un ficcional, non vou desenvolver agora os contidos, pero digamos que dúas cineastas, buscando un pouco equilibrios, e, bueno, a característica común que teñen é a de construírse como descobertas do violentado, do estirpado da historia, recuperando toda unha serie de cuestións. Por exemplo, A batalla descoñecida de Paula Cons aborda o tema da guerra do Wolfram, o cal desminte outro tópico, que España non tivo nada que ver coa Segunda Guerra Mundial, e foi neutral. Guernica se destruiu solo. Por exemplo, non? E o Wolfram dos nazis viña de non se sabe onde. De Portugal. Claro. Entón, bueno, son películas que abordan un pouco todo este tipo de cuestións. O seguinte texto é filmar o traballo. É interesante isto do traballo porque, como apunta Margarita Ledo no prefacio, fixedevos que un dos tópicos cos que de modo interesado se magnificou a figura do galego e da galega era o do traballo, ese galego traballador, sumiso, que nunca protesta, que curra todo, que asa que currar e que lle manden, eso, ou o tópico latinoamericano do galego almaceneiro ou tendeiro. Entón, bueno, é curioso porque as primeiras imaxes conservadas sobre imaxes cinematográficas filmadas en Galicia son nada máis e nada menos que cine industrial, é a botadura do acoirazado Alfonso XIII nos Asteleiros de Ferrol. É dicir, as primeiras filmacións son filmacións do traballo. Entón, Enrique Castelló Mayo, que se encarga deste capítulo, bueno, fai un percorrido narratolóxico que arranca nas primeiras imaxes registradas, imaxes cinéticas do traballo en Galiza e, bueno, chegan ata a actualidade. Centra concretamente a súa análise, bueno, na curtametraxe Matria e nos documentais Doli, Doli, Doli coas conserveiras, Os fillos da Vide e Resisto de traballo, creo que non teño aquí apuntado. É dicir, distintas películas como en todos os capítulos. Unha das cousas que amosan todas as partes do libro é a grande variedade
de manifestacións fílmicas que hoxe en día en Galiza podemos localizar. Aquí neste caso van desde o cinema documental, perdón, militante, do cinema máis militante, ata o documental de carácter máis etnográfico, por así decir, non? É dicir, que todas esas enfoques son posibles sobre o traballo. A ollada, bueno, Fernando Redondo Neira pescuda na dela de certos títulos do cine galego contemporáneo por facer patente a mirada coa que construen os seus discursos. É un cine moi autorreflexivo, que chaman a atención do espectador sobre o acto de ollar, de construir a nosa ollada, mesmo reparar no propio acto de mirar. Son filmes que constituen unha liña moi detectable do cine galego, e que el centra na análise, sempre como vedes collemos unha serie de filmes dentro de cada tema para analizar, nos que se concretan os temas. Neste caso eran Paisaxes da capa helada, Adolescentes e Encallados. Un filme moi singular, un filme sobre o feito de facer ou de non poder facer de feito un filme, unha película. As pulsións serían o seguinte capítulo, a cargo de José Luis Castro de Paz. A pulsión, o enigma no que agochamos o monstro en nós, que di Margarita, non? As pulsións, os avatares do desexo, todo ese tema. Castro de Paz na súa liña aborda o asunto desde un punto de vista, desde a teoría psicanalítica, e colle a tres películas moi diferentes entre sí, pero ao mesmo tempo moi conectadas con esta cuestión, que son O ouro do tempo, de Saber Bermúdez, Trote, de Sacio Baño, e Dogs, de Andrés Goteira, outro éxito recente tamén do cine galego. O ouro do tempo abordaría a perda do obxecto de desexo. Trote é unha película moi tensa que aborda esa violencia latente e esa tensión que se crea co silencio nas illades comunidades do rural e sobre todo sobre a muller. E logo a pulsión máis escópica derivada das novas tecnoloxías que aborda Dogs. Son todos filmes gravados en digital, que isto é unha cousa moi común desto que podemos chamar novo cine galego, e nos que a muller vais a topar sempre no núcleo pulsional, porque son miradas curiosamente masculinas, todas elas. Entón, bueno, por aí desenvolve José Luis o asunto. Outro asunto tamén, desde un punto de vista de análise psicoanalítica, é que desenvolve Antía López Gómez en Filmar a Pantasma. É dicir, aquelas películas como as nas que la repara Arima, sobre todo, que é o núcleo central, Arima bueno, ela sí que repara en tres cineastas mulleres, Arima, dirixida por Jaione Camborda, A nena azul de Sandra Sánchez e A estación violenta de Anxos Fazáns, nas que, bueno, ela desenvolve a temática freudiana da pantasma, esa obsesión recorrente que colle forma nas aparicións, non? E que agocha sempre un feito traumático, pode ser a desaparición dun neno, a perda dun pai, en fin, todo ese tipo de filmes que, como a propia autora di, podese detectar unha tendencia máis ou menos soterrada, tímida, pero cada vez máis patente no cine galego cara ao fundamento nas estruturas do psiquismo, certo tipo de películas que traballan sobre estas cuestións, non? A Tribo, falará ahora Marta, porque é autora desa parte, e por último Fora de campo, a cargo de Iván Villarmea. Villarmea repara no significado do fora de campo en moitos dos filmes galegos deste século. É dicir, o traballo co fora de campo, co que non se ve na pantalla pero que está aí. Filmes como El colle 1977 de Peque Varela, Fora de Pablo Cayuela, Encallados outra vez. Bueno, hai películas que aparecen en varios capítulos por motivos obvios. Encallados en unha delas, Vikingland é outra, porque claro, dan lugar a diversos, lóxicamente, como filmes que son, a diversos achegamentos desde diversos ángulos, non? Jet Lag, Os días afogados, Esquece Monelos, outra que reaparece, Trote, outra que reaparece. Traballos nos que o fora de campo é verdade que é un recurso moi importante da posta en escena. Complementa as imaxes, non? Amplía o seu alcance, é unha figura retórica que permite, bueno, remite a moitas cousas, aquelo que non se quere amosar, a acontecementos do pasado, a traumas, aquelo que rodea certas historias, e ten un papel moi significativo. Tamén
enlaza coa importancia que ten o fora de campo en unhas certas liñas e tendencias moi claras do cine contemporáneo, deste outro tipo de cine fora do narrativo convencional, do aristotélico convencional, porque, bueno, hai que dicir que moitos destes filmes alónsanse, por suposto, gran parte de todo este cine galego alónsase do modelo estándar, o modelo narrativo máis convencional, o que estamos máis comercial, se queres, o que estamos afeitos. O cal, bueno, é unha singularidade, tamén é un problema, porque o problema que se está a dar é que un cine que empeza, claro, moitos din que un cine, e en certa medida o é, non, de festival, non, de festivais. O reto pendente do cinema galego é, bueno, que atope unha non, que se vehicule aceitadamente, hai que dar o salto un pouco aos circuitos comerciais, polo menos a certos circuitos comerciais, non? Aquí isto se está a dar de un xeito moi... Pero, bueno, pasa co cine galego con todos eses outros cines. Tamén no resto do Estado español. É dicir, cineastas desde un Albert Serra a tal que triunfan nos festivais internacionais, que mesmo teñen exposicións no Pompidou, que tal, pero que non chegan, non circulan, non teñen un público. Nós tivemos unha mesa redonda, lembras, Marta, ainda hai pouco tempo co director de Trote, con Sacio Baño, e comentaba como en moitos lugares el constatou non só unha falta de recepción cara ao filme, senón mesmo unha agresividade cara ao mesmo, é dicir, a xente reacciona mal moitas veces frente a este tipo de propostas que se saen do tal. Entón, bueno, é un tema que que está aí latexante en todo este asunto e tal. Bueno, dixo a palabra Marta, que senón acaparo no, bueno, tamén, igual que os meus compañeros de presentación, agradezo a libraría e agradezo ao público que se achega un día como hoxe, que é o primeiro día de verán e estamos aquí en vez de nunha terraza, así que vou ser breve. Quería chamar a atención sobre un par de cousas do libro. En primeiro lugar, a estructura que deseñou a editora Margarita Ledo con estes motivos dos que falábamos antes, as pulsións, motivos así como un pouquiño abstractos que permitiron que cada un dos autores, dentro dun rango de filmes limitado, puidéramos escribir un pouco o noso xeito, non? E iso para min é moi de agradecer, porque en todo o que facemos de publicacións académicas é difícil poder escribir co teu estilo e eso, máis que estilo, xeito, vamos a chamar, non? Entonces, cada un, decía Xosé, hai unha perspectiva en algún dos textos de Castro de Paz, de Antía López, psicoanalítica, outros traballan máis desde análise fílmica máis convencional, outros intentamos facer como unha reflexión máis alrededor de textos de outros autores, é dicir, un pouco cada un traballou o motivo a súa maneira. Con eses 2, 3 filmes. E outra cousa que me pareceu moi relevante e que máis que novidosa é pouco habitual neste tipo de traballos é poñer en relación os filmes entre sí, porque tendemos moito ou ben a facer historias, xenealoxías de filmes de este ou facer monografías sobre un filme determinado e non poñelos a falar entre sí os filmes. A mí pareceme nese sentido moi rico e polo menos na miña experiencia ver que dúas películas, 2 filmes aparentemente moi distintos, moi distantes por temática, por lo que sexa, teñen que ver, non? E a veces, cando se fai unha montaxe cinematográfica, a veces os planos por si mesmos non funcionan, pero cando se poñen todos xuntos entre sí, hai unha nova lectura do autor e unha nova lectura do espectador, non? Entón, este libro creo que é un libro nese sentido moi cinematográfico, non? Unha montaxe de cousas que se van relacionando entre sí. E outra cousa que mellorou con respecto ao anterior, non? Porque vamos aquí como un ensaio-erro, non? E unha triloxía, e no seguinte ainda faremos mellor, é a edición. Na primeira era un libro máis convencional, neste hai un libriño pois con fotogramas dos filmes que cada autor seleccionou, non? E que ademais creo que están exquisitamente editados e un apartado final de un anexo de pequenas biografías dos autores, non? Todos moi diferentes entre sí, porque estamos falando, insisto un pouco na idea de Xosé, de que son obras, un conxunto de obras completamente heterodoxo, non? No que se traballaron temas moi diversos e formas fílmicas dentro do alternativo, por así decirlo, tamén moi diferentes, non? Con estrategias moi distintas.
E entón, pois, me parece que o libro está moi bonito, hai que decirlo así, estéticamente, e comentábamos antes que ten ademais un valor casi de manual para quen queira estudiar o cinema, non? Sobre todo o cinema que se está a facer, claro, que é moi difícil nos últimos anos. E nese sentido, ese glosario final de directores e directoras creo que é unha ferramenta tremendamente útil. E aquí hai xente que é super noviña, que está facendo a súa primeira curta e que a metemos aquí pensando, vamos ver dentro de 10 anos onde está esta xente. Está tan actualizado o libro que incluso hai algúns filmes, bueno, eu un dos filmes que analizo, que Longa Noite, ainda está sen estrear. Claro. Sin spoilers, non hai, non estragamos o visionario. Grazas a que, bueno, o seu director nos pasou, neste caso a mí me pasou a copia de traballo un pouco. Hai libros de 2019, Arima, por exemplo. Claro. Arima tamén está sen estrear. E Arima tamén está, é dicir, poñendo varios, podríamos poñer varios exemplos de que cando se escribiu o libro eran work in progress, non? Ainda estaban en período de montaxe, por así decir, porque bueno, nese sentido sí que quisemos chegar un pouco dentro do que era cada motivo e cada tema, ou bueno, facelo máis actualizado posible. E bueno, a verdade é que aí por parte dos cineastas e das cineastas tivemos unha colaboración e das produtoras, bueno, das pequenas produtoras que bueno, que parece que empezamos a saltarse a productora por parte deste cine. Bueno, sí que é de agradecer, non? Colaboraron moi ben nese sentido. Entón é un libro tremendamente actualizado, é dicir, hai algún filme que ainda se vai estrenar en outono, de efecto, non? E outra cousa, ademais, este libro tamén enche un oco, e esta é unha opinión persoal, pero igual compartida, dunha eiva na crítica convencional, non? De xornal a estes filmes, é dicir, que se desatenden completamente. Este é un tema que se podría falar moito tempo, é dicir, escribimos sobre a última destes X-Men e todas estas cousas. Non, incluso sobre o cine galego. Claro, porque cine galego, todo aquel que teña capital galego, cine galego, e o cine galego que tamén hai que escribir sobre el, por suposto, cine galego máis comercial, máis convencional, pero é verdade que en Galicia existe un oco crítico moi salientable que eu creo que ten que ver tamén cos medios de comunicación que aquí temos respecto a todo este cine, é dicir, este cine está a ser atendido desde as revistas especializadas que se publican en Barcelona, por exemplo, en Madrid. Ou en Galicia, webs como a Cuarta Parede, pero ou a partir de publicacións digitais moi especializadas con un alcance moi concreto, é dicir, nos medios, nos xornais, non está ese cine. Si, home, si Oliver Lass se estrena en Cannes, entón todo o mundo se apunta a contalo, pero... Sí, pero incluso se conta de unha forma moi anecdótica, porque se fala de que a protagonista Benedicta bailou unha muñeira, pero non se analiza o filme, non hai un aparato crítico aquí funcionando como é debido e pulando, termando do cinema galego, pero bueno, eso é como tantas cousas, estamos como estamos. Sí, pero bueno, a nos tamén esa carencia tamén nos obriga, nos como académicos a encher ese oco, por así decirlo, non? E por eso tamén estas publicacións, si ti no xornal do día non sabes o que hai no cinema, pero non ves o que podes ver, pois é complicado. Que esta colección pantallas creo que é unha ventana nese sentido bueno, magnífica para irnos ocupando desde o oído académico, pero tamén analítico e crítico, bueno, de todo isto que se está facendo e que está a pasar, non? E se un vai por aí fora, ou eso que se chama, bueno, eu vou coordinar un volume sobre o novo cine galego, pero vamos a falar do cine que se está a facer na actualidade, bueno, chama moito a atención por aí fora en moitos ámbitos, sobre todo nos ámbitos críticos e nos ámbitos tal, e aquí que non é nin coñecido por nós mesmos, non? É dicir, e pode haber salas moi concretas, caso de Numax, o caso aquí dos Norte con algúns filmes que, bueno, os que si cheguen, pero tamén é verdade que un cinema que é o que vos comentaba, é dicir, este cine, todo este novo cinema nace un pouco, ten que ver moito coas tecnoloxías de proximidade, non? É dicir, coa irrupción do digital e, bueno, cun momento que hubo, que foi o goberno bipartito, que cambiou o criterio da concesión das axudas. É dicir, eso que se chamaron as axudas ao talento, que non eran tanto
a un proxecto como o autor ou autora do tal. É dicir, se podía obviar o sistema da productora e de todo isto. Isto creou un ecosistema no que todos estes novos cineastas empezan a traballar, porque claro, hai xente, pois, claro, Costa da Morte. Costa da Morte é un filme que se filma ao longo do cano. Se vai filmando as estacións, vai construindo pouco a pouco. Nos guste máis ou menos Costa da Morte, que é outro tema. Pero claro, eso con unha produción convencional non cho permiten. Entón, tivo esa vantaxe de facer un outro cine con moi poucos medios, porque o digital, as novas tecnoloxías de proximidade permiten iso. Co tempo, claro, eso se converte tamén nunha das vantaxes, porque claro, eso que non tes detrás é unha estrutura industrial de distribución e de exhibición que sí, bueno, ese cine é seleccionado por tal festival, por tal festivais, bueno, que sí, moi de vanguarda, pero non chega ao público. Pero estamos no de sempre, non se está a crear unha estrutura industrial e, sobre todo, o propio público galego descoñece que o cine que se está a facer en Galicia é un dos máis importantes dentro deso que se chaman os outros cines, do que se está a facer non só no Estado español, senón máis alá. É dicir, o percorrido internacional que tiveron moitos dos filmes non só de Laxe, senón pois de outros directores, en festivais como Locarno, en festivais, bueno, Ámsterdam, festivais moi importantes, claro, bueno, aquí casi non hai unha conciencia de como eso está circulando, pero estamos no de sempre. Esa desconexión cada vez máis brutal que hai entre... Pero se pensamos, por exemplo, e estando en Vigo, algúns asistiríades, no ano 1989, cando no que era o Cine Fraga, o Cine Galicia, no, que se estreaba as tres primeiras películas en galego. Eu era un adolescente e para min era un motivo de entusiasmo, de orgullo saber que se podían ver 3 películas por primeira vez en lingua galega, e houve como un despliegue e había os que asististes, non, a ese momento. Había un momento social no que había unha demanda e houve unha aceptación. Eu lembro que había colas, sí, que a xente estaba entusiasmada por poder ir ver un filme que contaba o seu propio país, non? E nestes momentos ves que todas estas películas, que algunhas delas están contando obviamente historias distintas porque estamos noutro momento, non? Pero que están contando máis que a construción dun país, a destrucción dun país. Sí, é un cambio. Non as podemos ver, non? Entonces, nese sentido tamén fai falta unha estrutura, un apoio institucional para que saia dos festivais, de circuitos moi pechados que non chegan a xente pois que vai a ir a un cine convencional, para que poda ver estas películas, non? Sí, a ver, igual non é moi correcto que faleu, pero non, é que me resisto porque me acabas de levar os meus 23 anos. Eu estaba, mentre ti falabas, deixei de atenderte, son sincero, porque estaba evocando todo aquel momento de estar, bueno, vendo aquelas colas, e realmente eu tiña 23 anos, non? E agora teño 52. Pero en aquel momento para min era absolutamente indiscutible que empezaba algo novo e algo que se ia soster no tempo. A pregunta que vai haber que facer, se tedes que facer vos como expertos nesta cuestión, é que o que nos pasou. Que sucede para que, eso, hai tantísimos anos, tantas persoas tivéramos esa sensación de arranca o cinema en galego, e o estabades dicindo, recordo o Faro de Vigo, Atlántico Diario, La Voz de Galicia, todos os xornais dedicándolle páxinas e páxinas e páxinas, non? O mellor se pode explicar tamén como unha especie de efecto contaxio de todo o que era o balbordo cultural que había nos anos 80 en xeral en Galicia, en esta cidade en concreto, onde calquera cousa, por pouco valiosa estéticamente que fose, se magnificaba, non? Porque visto con distancia, moitos daqueles produtos da movida, bueno, o se nos parecerían ridículos e de dubidosa valía estética, pero bueno, en aquel momento todo se beneficiaba mutuamente, non? Entón, bueno, creo que unha das claves está desapuntando, non? E estamos no de sempre, non hai, ou eu non percibo unha vontade política institucional para turrar deste carro, e é necesario, é dicir, o milagroso, realmente milagroso, é que todos estes cineastas estean facendo todo isto, o sea, realmente é unha milagre,
porque ademais están facendo nunha calidade enorme, non? Malia que non hai apoio de ninguna clase. Mais ben parece, eu non quero ser malo, e ademais isto se está grabando e logo sale pola tele, pero parece como que hai unha certa intención de que non despegue. O sea, eu xa non falaría de que non hai apoio, que parece como que, a ver, que isto non vaya para adiante, non vaya a ser. Eu creo que hai, bueno, se xuntan varias cosas no que apuntas. É dicir, o que pasou naquel momento só temos historiado e localizado e escrito, é dicir, sí, pero naquel momento hubo unha bifurcación como entre... chegamos aquí? Claro, entre cine... Nos anos 90 meteuse, se crea unha... O concepto que triunfa é o concepto industrial. É dicir, non tanto facer cine galego como cine en Galicia. Entón, todos os esforzos se enfocan prioritariamente e as axudas a crear industria. E o momento no que a GAPI empeza a desenvolver un criterio de que se trata, de crear industria, é dicir, e crear industria que, bueno, pues crear unha serie de modelos de gran cine comercial. Durante os anos 90, a media de orzamento dunha película que podríamos chamar, porque o é de matrícula galega, mantén perfectamente a media do que era o cine español. Que pasa? Que gran parte dese cine ou ben é realizado por xente que ven de fora, desde Gracia Querejeta hasta José Luis Cuerda, pasando por todo o que queiramos, ou se prega a ese concepto comercial convencional do cine. E pasa unha cousa, que a mirande parte do público galego, 10 anos ou 15 anos despois, cando lle preguntas que é o cine galego, que película poderías citar, chega a dicir sempre Sonsa. Porque para empezar non se enteira de que moitas das películas que está a ver, desde Zelda 400 non sei que, hasta tal, son de capital galego. Vale, está Luis Tosar, eso é unha pista. Pero non son percibidas como cine galego. Dan traballo, crean industria naquel momento, se fan, hai moitísimos cartos por parte das... Hombre, se crean Continental, Filmanova, as grandes produtoras, hasta que viu logo o crack económico. Sí que se crea unha industria, pero o problema é que se percebe como cine propio, porque naqueles anos, e eu escribía sobre eso, un vasco tiña moi claro que era o cine vasco, e un catalán tiña moi claro que era o cine catalán, un galego seguía a dicirte sempre Sonsa. E sigue. E iba a ser. Claro. Entón, eso se mantivo así, e se impuso así ata que coa chegada das tecnoloxías de proximidade, e bueno, en aquel momento, hai que dicirlo, co Bipartito e Manolo González e toda esta xente, eso cambia, segue a industria, pero agroma todo isto. Curiosamente, dentro do audiovisual, a produción que conseguiu crear un audiovisual de seu, noso, e que a xente perciba como propietario, é a ficción televisiva. Desde Mareas Vivas en diante, ata hoxe. Non vou analizar a calidade, o mellor ou peor ou as tal, pero sí que calquera espectador galego... O identitario vai pola televisión. Vai pola teleficción. Aí a industria sí que foi quen de crear produtos que a xente percebe como propios, que son un éxito, e que, bueno, moitas deles a veces se exportaron ou se sacan para fora. Pero no cinema, non, se creou ese concepto industrial, pero claro, sí, algúns autores, Raúl Veiga, non sei que, os Resistentes, pero xa tiñan os problemas de distribución e exhibición clarísimos. Hai aquí autores no seu día como Eloi Lozano con Velas Dormentes. Velas Dormentes se fai en Madrid ou se fai en Sundance e é unha película de culto. E aquí ni nos enteiramos de... Entón, hubose esa problemática, é dicir, se impón un industrial pero sin ningún criterio de crear un cine propio. Eso, é dicir, facer cine en Galicia, pero claro, facer cine en Galicia, que é verdade que se fixo e se creou unha industria, non é o mesmo que facer cine galego. E en galego, por suposto, pero bueno, sobre todo cine galego, cine que, dentro de que poida funcionar en calquer sitio, como se está demostrando que algúns filmes poden funcionar en calquera sitio, e non digo xa, mismo filmes de xénero como Dogs, que acaba de funcionar en un montón de sitios, de países, pero que se perciban como propios, claro, e aí non hai unha concepción, e claro, hai un abismo entre ese cine que se produce con capital galego, que ten intérpretes galegos, ou mellor directores galegos, pero que non se percebe como galego, e este outro que sí, que é tremendamente
dentro da súa variedade identificado mesmo desde fora, como ese outro cine galego, ese novo cine galego, chamémoslle como queiramos, pero que claro, o contrario que outro non circula nin chega ás salas. En calquera caso un fenómeno xeral, Sí, é dicir, todo o cinema isto ten que ver cos sectores da exhibición e da distribución tamén. máis que unha mala vontade ou así, o que hai é un problema de que se financia a produción, fanse as películas existen, o problema é que despois onde as ves? É dicir, estamos falando de pantallas moi concretas, aquí en Vigo esos multicines non. Grazas. Unha pantalliña e... No, bueno, e ben, pero en casi ningunha cidade existe, é que o problema do cine, por eso que digo que o problema xeral, non só en Galicia. Sí, en no Estado, desde logo. No Estado, calquera cidade media non ten unha pantalla como temos aquí dos norte. O caso de Numas en Santiago é moi singular, porque a propia idiosincrasia compostelana tamén é moi singular. Hai un público porque é a cidade que con esa población flotante que ten de... Pero, e Coruña porque ten a sala do Cegai, da Filmoteca Galega. Que si non, pero en calquera cidade media, se non estamos en Madrid, Barcelona, Bilbao, Valencia, este cine non se ve en ningún lado. Así están entrando a nivel internacional, pero pasa hasta nos Estados Unidos, así están entrando as plataformas a producir ese cine. É dicir, onde están traballando xa os irmáns Coen, Scorsese, toda esta xente? En Netflix. Netflix está producindo, collendo o oco das productoras medias estadounidenses, daquilo que se chamaba cine máis para adultos, é dicir, todo que non sexan as grandes compañías que producen estas franquicias e sagas, isto que vemos, que a máis da igual que estemos en Vigo, que estemos en Londres, que esteamos en tal, son as mesmas películas en todos os sitios, e mesmo dentro de Vigo, en todos os centros comerciais son as mesmas. Eso que se ve. E isto, bueno, aquí en Vigo, exacto, temos os norte, que estrea todo ese outro tipo de cine, que ainda se está a realizar, pero na meirande parte das cidades non podes acceder a isto. Non se pode acceder a ese cine. E despois o problema das plataformas é que ti entras en Netflix e é como un McDonald's. Bueno, sí, pero bueno, a nivel cinematográfico, que te recomendan? A nivel cinematográfico, por exemplo, nos Estados Unidos, os autores que manexan orzamentos potentes, pero que non teñen nada que ver con ese cine de superheróis, de franquicia e tal, non? Claro, un Cuarón, un Scorsese, unos Coen, que antes producían compañías como Focus Entertainment, todas esas compañías medias que había. Bueno, ahora, claro, Netflix colleu ese oco, porque nin nos propios Estados Unidos se está a producir outro cine a nivel comercial. É tremendo. Entón, canto máis aquí, co cine, claro, o pobre cine galego. Se Scorsese xa ten que traballar para Netflix, imagínate estes pobres. Claro. En todo caso, sí que é verdade o que comentábamos antes, que tampouco hai uns vieiros institucionais, pero isto é un problema xa crónico, é dicir, o tema da ausencia de unha distribuidora galega é un problema que sempre tivo o cine en Galicia. Eu creo que, bueno, que hai certo... Pero claro, o problema é ter pantallas. Empeza a darse o salto a produción máis profesional. Trote un exemplo, Longa Noite tamén, pero claro, o problema vai ser que, bueno, sí, estarán nos norte, estarán en Numax e olvídate. Acabouse, nos festivais de turno. Pero isto é un problema que eu vexo moi difícil de solventar. Sí, é complicado. Que plataformas, bueno, o que está pasando no cine español moito, é unha plataforma tamén como Filmin, que é o lugar para todo que non viva nunha gran cidade no que pode ver ese outro tipo de cine. E non só galego, sino o español en xeral ou europeo, porque esa é outra. Vou facer unha pregunta anticipándome o turno. Estamos no 2019 e a Facultade de Comunicación Audiovisual está ao lado de Publicidade e Relacións Públicas. Por que non se xuntan? Quero decir, temos medios de distribución digital mundiais, pago por visión, plataformas como Vimeo absolutamente conocidas. Por que non se distribuyen a través de aí e se fan campañas digitais de conocemento de marketing?
Eso é campo de Marte, eu non son desas facultades. Eu tampouco son, eu son... Mira, eu contoche... Agora non é campo de ninguén. Desde unha profesión. Claro, aquí hai... Nos evitamos que si nos norte queren, noutra sala, e daí non salgo, non pode ser, estamos no calendario, non? En Galicia hai tres aeroportos, verdad? Sí, que sobran. Pois en Galicia se imparte comunicación audiovisual nas tres universidades. Cada unha fai o que pode, porque xa cada un, non? E bueno, e Xosé, por exemplo, dá en historia materias. Non, porque eu son do Departamento de Historia de Arte, que ten un seminario de Historia do Cine e artes audiovisuais, entón son cosas complementarias. Outro, pois si, o de sempre aquí, todo se multiplica por tres, as universidades, os aeroportos, as facultades. O minifundio oficial. Claro, e non se crean as sinerxias debidas, porque, claro... En Vigo, por exemplo, sí que están agora creando unha especie de canal para poñer online os traballos dos alumnos, e a min pareceme que, claro, que eso deberíamos ir por aí. O que pasa é que vai chegar un momento... Non quería chegar a xuntar as dúas facultades coa de Teleco. Claro, efectivamente, pero aí... Satélites levantan por satélites. Claro, pero a cuestión é como crear algo que efectivamente vehicule todo un traballo que se está facendo e que os autores tamén podan gañar algo, porque o problema das plataformas e do vídeo on demand e de todo isto é que os autores ao final son para min os que... E en todo caso tampouco son escolas de cine, as facultades. Non son, evidentemente. Pero a todos os xeitos... Non é esa a súa... En canto a distribución, sí que nestes momentos está... unha distribuidora galega que Numax, asociada á cooperativa Numax, sí que está empezando xa a facer unha distribución, pois por exemplo está distribuindo os filmes de Oliver Laxe, tamén de outros autores, a portuguesa Rita Acevedo Gómez, por exemplo, e unha cousa moi importante que tamén ten parte que ver con o noso proxecto de investigación, está ademais subtitulando en galego, aparte de subtitular en español, para o territorio galego subtitula en galego. E, bueno, hai cinemas, que isto na parte da miña investigación persoal, mandas un correo ao cinema, mira, puxéstelo en galego. Non, é que non nos lo ofreceron. Chamas a produtora e dinche, insistimos un montón, por favor, en que proxectaran en galego. É dicir, que aquí hai moitos axentes implicados que non lles interesa tampouco, non? Pero sí que se está empezando a facer unha distribución deste cinema, pero claro, eu tamén entendo que ten que ser comercial, porque hai partes da cadea que ten que vivir do seu traballo, non? Os autores aí ao final... É moi complexo, non se varía temas complexos. Un tema moi complexo na actualidade, non só en Galiza, sino en todo o mundo, é o público. Claro. Para chegar aí que tipo de público se está a impoñer e que educación audiovisual ten e que tipo de cousas demanda. E isto é un círculo vicioso. Non hai, como noutros países, por exemplo, xa no ensino secundario ou primario, por exemplo, materias de linguaxe audiovisual. Estamos nunha sociedade xa hai moitas décadas no que o audiovisual é o predominante, pero segue sen ser atendido por... Entón, se lles ensena a leer, a facer comentarios de texto literarios ou históricos, cousa que, por suposto, sí, pero non haber imaxes. Pero non haber imaxes nin a comentalas nin a analizalas. Cando estamos consumindo imaxes seguido. E o a crealas, que eles están creando continuamente. E eles están creando agora imaxes. E entón, é un problema tremendo de base que logo, claro, non creamos espectadores para... Claro, eu unha das materias que imparto na facultade é linguaxe cinematográfica en primeiro de carreira, porque noutros países, se un está en Francia, eso xa non o tes que impartir en primeiro de carreira, porque eso só ven nos liceos. Claro, pero non é que se imparta ou non se imparta, é o grave que é, porque eso non ten porque ser un alumno nin de ciencias sociais, nin de humanidades, nin de nada, eso tiene que ser unha materia obrigatoria. Transversal. Para educar, primeiro para educar a xente na historia do medio, na linguaxe do medio, e logo para facer espectadores críticos, e espectadores que, por suposto, o cinema de entertainment sempre existiu e vai existir, eu son o primeiro que pode ir velo, pero non todo entertainment. E entón, claro, temos un problema que moitas destas películas causan rexeitamento no espectador medio.
E é un problema que vai máis alasado industrial. O espectador medio é que, por unha cuestión de educación, eu creo que xa non a sabe, non é capaz de velas. Xa, pero en caso de velas... Para min chama moito a atención que moitas veces non esperas que un espectador vaya entendelas ou aprecialas, pero cando o fan chamache moito a atención que xente que non esperabas que percibiran esa mensaxe, enténdea e a disfruta moito. Entonces, a veces, non, pasa con filmes, non, que dices tú, por que non chega se a recepción sería ideal, non? E eso, como facemos para que chegue a xente e poda velo, non? Porque, bueno, porque non ten por que ser un cine académico tampouco, non? E aí si que non somos académicos, tamén vivimos na nosa burbulla e tal, e a xente que vai ao cine de salas comerciais tamén pode disfrutar deste cine, dun cine distinto, non? E ese rexeitamento ten que ver coa educación, claro. Claro, é que ese é unha clave. E eu vexo moi complicado, sempre estamos a falar de exhibición, pero creo que nos estamos a esquecer de que para que todo isto tamén funcione ten que haber un público para este cine, un público que se saia do gueto minoritario, cada vez máis, ademais, porque sempre hubo eso que se chamaba cinefilia, non? Ese público cinéfilo, pero que isto é un gueto que cada vez é máis reducido, e iso eu atopo alarmante. Dende logo. Nun mundo no que a superpoboación de imaxes é xa inconmensurable, ademais, e así están pasar as cousas que pasan tamén. A xente xa non hai un discernimento da imaxe, da propia natureza da imaxe, e entón, pois, todo cuela, claro, e todo é acrítico, e todo é así. Bueno. Ben, pois creo que foi moi interesante, non? Esta charla que tivemos aquí entre todas e todos, máis nada, agradecervos. Queren entrar ali? Si, a boa hora. Entón están saludando. Agradecervos unha vez máis que estiverades aquí e emplazarvos para o terceiro volume, que será o ano que ven, e pecharemos esta triloxía máis que necesaria sobre o cinema galego. Admitides unha pregunta? Sí, por suposto. A ver, eu leo os periódicos e nas críticas de cine que eu leo Carlos Boller e todas estas... Oh, Dios mío. Espera, que non cheguei. Eu sempre veixo que falan de películas tal, ou se abro o periódico, Woody Allen está en Europa, non sei que. Dijo, por que? A ver, que queren? Meternos cine para que atontemos? Porque as películas de Woody Allen a mí non me din nada. Bueno, aí discrepamos, Discrepa, pero aquí hai unha serie de películas que chas meten. Eu me acordo de encender a tele e durante anos vin o cine de indios e vaqueros, e os indios, por suposto, sempre éramos malos. Eu creo que hai un proceso de adoctrinamento. Os vos son os Estados Unidos, todo o que fagen é estupendo, e te adoctrinamos. Bueno, pero nos Estados Unidos non só había o western dos estudios, claro. Evidentemente o cinema sempre foi unha ferramenta desde o primeiro de adoctrinamento, tanto documental como ficcional. Eso souberon os grandes dictadores todos. E o segue a ser, en boa medida. Pero un certo tipo de cinema. Non todo o cinema. Nos Estados Unidos había un cinema totalmente alternativo a ese que comentas. Pero non miraba a gran masa. Bueno, había un público, sí, para ese cine bastante importante. E de feito tamén aquí o había. Vamos a ver, antes falabas do contexto cultural, sociocultural, e é verdade que era moi diferente. Naquele momento existían os cineclubes, existían as salas de arte e ensayo, existía toda unha serie de estructuras e de espazos que agora non existen, nos que a xente veía outros cines e discutía e falaba sobre os cines e consumía mesmo literatura cinematográfica. Carlos Bollero non é crítica de cine, é o grado cero da escrita cinematográfica. Este é un tipo que te conta nos seus textos se unha película lle gusta ou non. E claro, eu como lector digo, e a min que me importa o que te gusta a ti ou te deixe de gustar? A min faime un análise, sen sair do xornal, o que te refires, o que desenvolve un Jordi Costa, por exemplo. É dicir, este é outro problema, o da crítica, que, bueno, que daquelas tempos de Fernández Santos nese mesmo xornal, os actuais, é a deriva que levamos. Pero eso non quita que haxa moitos medios
hai revistas hoxe en día tanto digitais como en papel de crítica especializada que teñen un nivel estupendo. Outra cousa é, claro, pero este bollero é o que máis volvemos ao de antes, é o que máis visitas ten no blog dos que máis visitas ten no blog del País, porque é un populista da crítica, e é prescriptor, e todo o que non sexa cine narrativo, este é o gran problema. Un crítico profesional que todo o que non sexa cine narrativo pois é cine para snobs, para modernetes, para non sei que. E cando é narrativo, é lento, me aburri muchísimo, non sei que. Pois dedícate a outra cosa, claro. Isto é un problema, pero claro. Promocionar certo cine é para ter a tonta da poboación, porque, por exemplo, o cine galego del que estábamos falando non chega ao gran público. Eu me acordo de haber visto os luns ao sol. Mira, aquí hai un problema que non é tanto a tontar como o target de público. É dicir, o cinema en Occidente cambiou cando nun momento dado, a fines dos anos 80, as grandes produtoras se decataron de que por vez primeira na historia o seu público masivo, o público que ia á sala, que consumía, era o que iba desde os 13 aos 21 anos. Exacto. Cando o cinema sempre fora un... Claro, e non só no cine, acabas de quitarme... Entón, as grandes produtoras, que isto del arte está moi bien, pero sobre todo que están en o business, cambiaron totalmente tanto os xéneros como as propostas cinematográficas. Non é o mesmo facer propostas cinematográficas para un público que mayoritariamente, como fora tradicionalmente así, pois ia dos 20 aos 60 anos, é un público adulto, que traballar para un público adolescente ou posadolescente. E ese se convertiu cando cambia o modelo de negocio no mundo, cando veñen as multisalas, cando comeza todo eso, cambia, porque ademais ese público adulto non quere ir a multisala, nin quere ir ao mal, porque claro, aquí en Vigo ou en Santiago, bueno, os centros comerciais ainda están nas cidades, pero nos Estados Unidos, crúzate ti unha cidade para ir a ver unha película, claro, a xente dixo que non, inmersa ademais o vídeo, empezan as canles de pago nos Estados Unidos e a xente se queda na súa casa e ve as películas e non se cruza. E que público vai a eses centros comerciais? Pois o público adolescente, ou as familias, que ademais consume moitísimo, non só paga a entrada, sino que os flocos de millo, as Coca-Colas, as non sei que ao final deixa máis cartos eso que a entrada. O que costa iso. E entón, claro, eso temos que ter en conta. Falando de cine comercial, porque antes cine comercial era Alfred Hitchcock, ou era John Ford, ou era o Billy Wilder, ou o dictador, efectivamente, ou por suposto Godard ou Truffaut, eran cine comercial, ou Visconti, ese se estreaba en todas as salas e a xente iba masivamente a velo, a xente adulta. E además na actualidade ti pensa que estas pelis de superhéroes e así teñen tanto presuposto para facelas como para o marketing de vendelas. Claro, que eso é fundamental. Efectivamente, metenchas polos ollos, sí, porque estás vendo en todas partes. Non é que che queiran atontar, é que queren gañar moitísimo diñeiro. Claro. Porque invertiron tamén moitísimo diñeiro, sobre todo eso en publicidade, non? Sí. É dicir, o marketing nestes momentos leva máis cartos. Non sei en que película era destes Vengadores, non sei que, Caldelas foi a primeira que se gastou máis en facer promoción, en facer a película. Entonces eso... Sí, obviamente, esa inversión saben que lles vai funcionar. Entonces, bueno, pues claro, o problema dos públicos o problema da produción tamén ten que ver cos problemas do cine comercial, falando do cine mainstream, que podemos decir, ten que ver moito cos públicos. Evidentemente. E agora que falamos de un público adultescente, non? Pois aí baixou moito o nivel. Ese é outro tema, exacto. Ben, pechamos aquí. Parece vos? Pois nada. Só unha cousa, sí. É que eu non falei do meu capítulo e esta unha das autoras acaba de entrar, entón, se vos parece, fago mención é dicir, no meu capítulo traballei a retratar a tribu, a familia, a comunidade, e Arantxa é unha das autoras máis novas do libro. Ten 23 anos porque naceu o ano do meu fillo, pois o sei. Pois fixo unha curta que se titula Cando mamá pechou as caixas,
e é unha curta sobre, bueno, sobre tantas cousas da nosa situación desde o ano 2008, que moitos negocios se van abaixo e como hai que refacer a vida, non, na familia despois dunha situación desta. Entón, só quería mencionalo e bueno, e animar a todos estes autores novos que sigan traballando nesa liña social. Pois animados quedan e pechamos entón cun aplauso moi grande para Arantxa, para que siga facendo películas e para os que estamos aquí.